Votos a favor. Proposta de acordo. Aprobación inicial da modificación de crédito 35/2023, transferencia de crédito entre aplicacións de diferente área de gasto. Existe unha serie de gastos cuxa dotación orzamentaria é necesaria. A que de hoxe na vosa de vinculación 1.6 e 4.2 non hai crédito suficiente para a asunción dos anteriores gastos que están aí expostos. Supoño que os piro, si que o repito, pero non creo que sexa necesario. O importe son, en total, 4.907,88. Terceiro, este expediente de modificación de créditos financiase coas baixas nas seguintes aplicacións que estiman reducibles sen perturbar o servicio que dan as mesmas. Cuarto, todo isto que ven aquí explica o procedimento e o que vou a ler agora son os acordos. Acorda, primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de créditos número 35/2023 coa modalidade de transferencia de créditos entre aplicacións orzamentarias de diferente área de gasto, de acordo ao seguinte detalle. Da aplicación 165.61900, o crédito xerado son 1.113,32. Da 459.21200, 3.794,56, que fan o total de 4.907,88. As baixas en aplicacións de gastos, polo mesmo importe, na aplicación orzamentaria 333.63200. Segundo, aprobar a tramitación urxente da modificación orzamentaria na aplicación do artigo 33 da Lei 39/2015 do 1 de outubro de procedimento administrativo común das administracións públicas. Terceiro, expoñer o expediente ao público previo anuncio no BOC durante 8 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar a súa reclamación ante o pleno corporativo. Cuarto, se transcorrido o prazo e non se presentan alegacións, considerase aprobado definitivamente este acordo. Algún comentario? Votos a favor. O punto número 6, a aprobación se procede do REC 10/2023. O pleno corporativo é o órgano competente para votar o seguinte acordo, en virtude das facultades conferidas na legislación. Hai unhas facturas que están aí referidas, solamente insistir que unha delas é do ano 20, 21 e 22, que é unha enxeñería que fai o seguimento da facturación para ver os erros que contenen a que nos pasa a suministradora eléctrica e requerirlle en tempo, rechazar as facturas a veces e que emitan unha nova que veña correxida. Isto supuxo, ao principio, a verdade que sorpresas positivas. E as mandamos sempre, todos os meses. Non presentou as facturas hasta agora e a presenta desas 3 anualidades. Xa insistimos que a ten que presentar ano a ano, senón nos causa un trastorno. A outra de unha empresa de electricidade por 169,40 €, que sobre un arranxo de urxencia que houve que facer no centro de saúde. Que a veces pasa cando hai algo que incide en non poder prestar o servicio correctamente, como pode ser o fallo de unha fase eléctrica ou eso, pois temos que acudir. Os acordos non hai partida para estes gastos, entonces hai que facer, e aparte que son de outra anualidade, verdade? Polo menos os primeiros, e hai que facer o recoñecemento. Os acordos son, primeiro, aprobar, dispor ou recoñecer as obrigas que foron prestadas por recoñecemento extrajudicial de créditos dos documentos xustificativos de gasto antes indicados. Segundo, ordear o pago de xustificantes de gastos relacionados segundo as disposicións da tesorería. Terceiro,
dar conta do presente acordo a intervención de Tesorería e Departamento Contable para a súa tramitación e efectos oportunos. Alguna... Votos a favor? Vamos ao punto número 7, que a aprobación se procede do incremento dos límites dos gastos plurianuais para executar a EDAR de Lousán. Se firmaron un convenio en principio e non había que aportar neste ano nada, pero no ano que ven si había que aportar, e entón o que se fixo era un cambio que no 24 tampouco hai que facer, e están aí relatados xa no punto dos acordos e tamén en todas as tablas que se envían na documentación esas aportacións. Vou ler o acordo, entón aí xa o nome para non ter que nomearlo dúas veces. Primeiro, incrementar o límite cuantitativo do nivel de vinculación xurídica 2023/4/16.23/1 nos seguintes termos. 2024 pasaríamos a aportamos 0 euros. Non, Pablo? Dime. No 2024, 0 euros. No, E en no 2024 20.000. incrementamos a 20.000. Sí. Está correcto. Sí. Por convenio, por la deuda. Sí. Pero porque xa me surgiu a duda cando o leí. Mira, está aquí. Sí, aí xa o vi. A distribución do convenio derivada da adenda é esta. No 2024, 99.000, eles poñen 79, nos 20.000. No 2025, 913, eles 730, nos 182, e no 2026... Sí, porque antes o que tiñamos que aportar no 24 era unha cantidade moi maior. Antes era así. No 2023, nos nada. No, 24, 105. Claro, porque este contrato que empezou a xerarse no ano 2022 preveíase que no 2023, neste orzamento, 0. No 2024, 105. No 2025, 116. E ahora redistribúese así, pero seguimos poñendo a mesma contía. Eso sí. Sí, era, eso é un teño normal. Non vai antes de mí. Vale. Leo os acordos entón. E teñen aí a tabla, non sei se a teñen á vista, ou se queren que a volva a ler. E no 2025 serían, teñen aí a cantidade, 182, no 26, 19.000, e no 20... sí, no 26, 19.000. 19.039, vamos, pero igual. Segundo, dar conta do presente acordo aos departamentos oportunos para a continuación da tramitación da adenda ao convenio de colaboración con Augas de Galicia. Algún comentario? Ou pregunta? Votos a favor? Punto número 8, aprobación se procede da declaración de especial interese en utilidade municipal de inmobles nos que se desenvolve total ou exclusivamente actividades agrarias pertencentes ao sector primario, aos efectos de aplicar unha bonificación do IBI no exercicio 24. Ben, respecto a isto, algo que se repite nos últimos anos, vou ler os acordos e aí xa están as que se declaran de especial interés e unha que non, porque buscamos, claro. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos expostos, este pleno corporativo acorda, primeiro, aprobar o contido do informe de proposta dos servicios técnicos municipais nos seguintes termos: declarar de especial interés ou utilidade municipal os seguintes inmobles nos que se desenrolan total e exclusivamente as actividades agrarias, gandeiras, pertencentes ao sector primario, por concorrer circunstancias sociais, culturais, histórico-artísticas ou de fomento do emprego que xustifican tal declaración. Aquí son estas que están a continuación.
non as vou a decir os seus nomes, pero xa viron. E logo hai unha que está excluída e a mellor pois saben por qué. Pois porque hai unha xubilación e hai un alquiler a outra persoa e o propietario non ten unha instalación que se poda declarar de especial interés porque non é o que fai os traballos na explotación. Se entende ou expliquei? Sí, máis ou Sí, bueno, menos. É dicir, abandonou a explotación e alugona, sí, pero quen podía recibir é o que ten agora o aluguer que está desenrolando a actividade, pero non pode decir que a propiedade é dele. Entonces, o arranxa, ten pasado incluso entre estar a explotación a nome meu, por exemplo, e a propiedade ser de meus pais. Tampouco se pode. Ten que facer antes ese traspaso de propiedade e entón a persona que tenga o seu nome registrado a actividade é a que pode solicitar ser de especial interés. Non sei se agora está máis claro. Segundo, publicar no Boletín Oficial da Provincia o contido deste acordo, así como no tabuleiro de anuncios do Concello de Lousame. Terceiro, dar traslado do contido deste acordo ao Servicio de Xestión Tributaria da Deputación Provincial da Coruña aos efectos oportunos. Sempre se vai aplicar o ano seguinte, se vai agora, para que se aplique as liquidacións do 24. Votos a favor? Punto número 9. A aprobación se procede da moción conxunta solicitando o cumprimento da iniciativa Xabarín. Me pasa, señor? Es que te la di antes. Ah, sí? Entonces, sí. Pois quedou arriba. A ten vostede por aí? No, Pero vou arriba, non me interesa aí mentir, non? El señor no móvil. Teño agregado todos os puntos e está de Pois debo de quedar arriba. Bueno, é o mesmo, mira, aquí está en certificado, Teresa, pero é o mesmo, empeza aquí. Bueno, é o mesmo, sí. Bueno, empeza aquí. Quere lela? No, leo. Vale. Que a corporación... Sí, hai 3 anos que a Mesa pola Normalización Lingüística lanzou a iniciativa Xabarín reclamando contidos infantís e juvenis en galego nas televisións públicas. Co apoio de 33.000 sinaturas, a iniciativa debateuse no Parlamento Galego, que en maio de 2021 aprobou por unanimidade o seguinte: que a Corporación de Radio e Televisión de Galicia aumente a oferta en galego destinada á infancia e mocidade a través do reforzo e a promoción das 4 canles digitais Xabarín, coas que conta a Radio e Televisión de Galicia. O sinal destas canles sería distribuído a través dos paquetes básicos das operadoras de televisión por fibra óptica, satélite, ADSL e tecnoloxía móvil, con programación dirixida ao público infantil e juvenil e disponible en todos os dispositivos e plataformas de contidos audiovisuais, así como aplicacións actualizadas que conten ademais con programas e xogos co fin de garantir nesta canle galego a presenza de contidos atractivos, de éxito, actuais e pasados, así como contidos educativos e de produción galega. Reclamar do Goberno de España que dentro do marco das súas competencias promova as medidas precisas para que a Corporación de Radio e Televisión Española emita todos os seus contidos con acción dobrada ao galego, nomeadamente na programación da canle específica infantil e juvenil e nos contidos da súa aplicación. Terceiro, instar ao Goberno español a impulsar o cumprimento do contido dos artigos do anteproxecto de Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, onde se recolle a pluralidade lingüística como principio básico e que a nova lei recoñeza a pluralidade lingüística como principio básico, igualando contidos e porcentaxes mínimas en galego e castelán na dobraxe, xendaxe e audiodescripcións, así como no financiamento anticipado de producións audiovisuais nas canles e plataformas de televisión lineais ou baixo demanda. Así mesmo, o Parlamento insta ao Goberno galego a chegar a acordos con outras administracións e empresas co fin de garantir a opción dobrada e exendada
a galego en todas as plataformas digitais de televisión, así como a impulsar o avance das accións necesarias para a recepción mutua. TVG e RPT en Galicia e Portugal, segundo recollido na Carta Europea de Linguas Regionais ou Minoritarias, tendo en conta as súas condicións técnicas e económicas para o tecido productivo e publicitario e da simetría no alcance de audiencias. Ademais, as Cortes do Estado aprobaron en xuño de 2022 a Lei Xeral de Comunicación Audiovisual, que na disposición adicional quinta indica que o fornecedor do Servicio Público de Comunicación Audiovisual de ámbito estatal e os fornecedores do Servicio de Comunicación Audiovisual de ámbito estatal garantirán nos seus servizos de comunicación audiovisual temáticos infantís e nos seus catálogos de programas a incorporación de contidos audiovisuais especialmente recomendados para o público infantil de até 12 anos, dobrados nas linguas oficiais das comunidades autónomas. Así mesmo, estes fornecedores ofrecerán contidos audiovisuais dirixidos ao público xeral, dobrados ou lesendados nas linguas oficiais das comunidades autónomas. Neste momento non se está a cumprir ningún destes acordos parlamentares, malia a súa maior responsabilidade as televisións públicas. TVG e Televisión Española, cunha responsabilidade social maior, son as que máis se incumpren. A TVG continúa a limitar a programación á segunda canle, sen que teña visto neses 3 anos ningún avance para a creación dunha canle temática nunha plataforma digital propia, nin acordos para a inclusión nas operadoras de televisión dispoñibles. A Televisión Española, por a súa banda, incumpre descaradamente e sen rubor a legislación. Desde a aprobación da Lei Audiovisual emitiu programas infantís ou juvenis en versión original dobrada ou lexendada en galego. Mentres se incumpren estes acordos e a legislación a presenza do galego nas canles temáticas infantís e juvenis da TDT e operadoras de televisión é dun 0,83%, que converte os servizos audiovisuais noutro espazo vetado para o noso idioma. Por anteriormente exposto, o Pleno Corporativo acorda, primeiro, reclamar a Xunta de Galiza e a Dirección de Corporación da Rede TVG que executen o acordo do Parlamento Galego do 12 de maio de 2021. Segundo, reclamar a Presidencia da Televisión Española que cumpra a disposición adicional quinta da Lei 13/2022 Xeral de Comunicación Audiovisual de 7 de xullo. Voto, algo que comentar? Votos a favor? Bueno, se a conxunta xa non había que... Pasamos entón a parte de control, que é a dación de conta das resolucións da alcaldía da 527 a 696 do 2023. O punto número 11, dación de conta dos acordos adoptados pola Xunta de Goberno local. Vou dicir de Goberno central. Disculpas. Que nadie se me por eludir. O punto número 12 son dación de conta dos informes de intervención relativos á estabilidade orzamentaria. Creo que son os 11. Antes, ahora, a aplicación das novas tecnoloxías, é doado empezarlos a fazer. Antes era moi complexo ou imposible. Por eso, se se preguntan por que non viñeron ata agora, por eso. E canto máis vayamos avanzando, máis doado será facer. O punto número 13 é dación de conta do promedio de pago, que son 18,45 días, que está razonablemente ben. 14, inclusión se procede de outras mocións por razón de urxencia. E o punto número 15, robos e preguntas. Só temos unha pregunta, un
principio das que teñen que ver cos acordos, bueno, cos decretos, ten que ver cos decretos, pero en realidade é unha pregunta, unha cuestión. Porque a raíz de unha serie de puntos ou a aprobación de facturas que hai nos decretos, chámanos a atención o feito de que se coa capacidade que ten o parque móvil, o parte do parque móvil municipal, que temos tractores, temos de feito aí tamén unha factura, ou para unha factura non, unha proposta de concurso para a compra dunha nova parte ou peza do tractor, que se teña que contratar unha limpeza a empresas externas, porque estamos é verdade que temos capacidade, se temos capacidade e se podemos facelo con recursos municipais, é conveniente que realicemos todas as labores que podamos con recursos municipais, non? O feito de que temos eso, temos desbrozadora, temos tractor, temos capacidade, temos persoal, non tantos como tractores para usalos, pero polo menos temos esa capacidade. Quizáis deberíamos dispoñer de o personal que require o mantemento das pistas municipais adecuadas. O mellor non é que sexa máis que unha labor puntual, e que se fai, estase vendo que se fai puntualmente, pero esas limpezas puntuais están moi estandarizadas xa, fanse en períodos de, bueno, na época do verán, en épocas intermedias, o mellor tamén relacionados cas, bueno, porque de feito unha das limpezas que está contratada ten que ver con as festas, entón, sabendo que existen esas necesidades, como seguimos contratando esa limpeza de vías a empresas exteriores? Esa é a miña pregunta. Hai alguna cousa máis? Non, porque vou a facer. Vale. Por eso digo. Sí, teño unha pregunta. Quería saber se o tractor municipal saleu do Concello durante este ano a facer algunha labor fora. Se ten vostede constancia diso ou vendeuse un O tractor? estranxeiro. Non, se vendeu o tractor do Concello ou algo, porque nos chamativo que temos imaxes do tractor municipal traballando fora do Concello. Pois traes. Sí, Non vai a ser como o coche de Copatar que sucede por ser o seu coche privado. Pois como se xa sucedeu aquí, por favor, as fotos do trator fora do Teño Concello. aquí, entón, despois ensíñale. Non, agora, porque está facendo unha segregación Paso unha compañera, pois eu estou preguntando, que ten o tipo do Concello, etc. Si, e onde están? No Concello do Portoso, na parroquia de Miñortas, entre... Aparcado, non? Está nunha horta. Aparcado. Non estuvo traballando, porque dixo unha compañera miña, pois estou preguntando se hai constante. Vou trasladar ao traballador e a preguntar. Se me pode pasar a foto, eu agradezo. Vale, pois que espacio. E contesto no próximo. É que no que comentou unha compañera nosa do partido, entón por iso queríamos preguntar acerca disso. Vale. Vamos a ver. Podo contestar as preguntas, logo tamén lle puntualizo. Bueno, eu non son ninguén para dar consellos, ninguén. Se vos estou Son preguntando... todos gratis, sí, pero ten unhas implicacións. Eu teño que comprobar, unha vez que vostede digo, que se comproba. A mí se me chega a denuncia por parte de... Xa vou empezar, se vostede me Se me chega a denuncia por parte dunha persoa... Sí, comprobe antes de traela ao pleno. É un consello que lle dou, pero Claro, non faga nin caso. a miña labor é comprobar con vostede. Vale, pois eu collo guante, por suposto, a mí me interesa me comprobar.
Pero isto xa, ese rumor xa chegou aquí en outras ocasións e xa se comprobou. Pero somente decirle que nunha ocasión, e por diferentes forzas políticas aquí, se facía unha acusación dun traballador, pleno tras pleno, claro. Chegou un momento que dixen, pero diga a matrícula, por favor, porque é que xa eu incluso salía daqui e iba a facer o percorrido, porque me decían, cerca da súa casa está traballando ese coche. Iba por ali, e sí que vin uns andamios nunha casa, e digo, pero que está traballando aí? Entón, ese día pedía a matrícula, e cando vin a matrícula, a teniente alcalde naquele momento dixo, ese é o coche do Capataz de Obras, o particular. Claro, era normal que o confundiran, porque con ese coche particular moitas veces vai a facer algunha labor cos fins de semana, etcétera. Entón hai que comprobalo antes de decirlo. A partir dese día, claro, non se volveu a incidir sobre o tema. Pero o traballador, naquele caso, lle molestaba extremadamente que se dixese eso del. Con respecto a isto, vou non comprobar e logo informaré. Con respecto ás limpezas externas. Vamos a ver, somos un concello con moitísimos kilómetros de territorio. Este ano foi especialmente dificultoso. Toda a primavera e parte do verán chovendo que en tanto sol. Pode preguntarle ao tratorista que pasabas un día hoxe por unha parroquia e en 10 días estaba outra vez a erva grande. Ainda así agora hai parroquias como pode ser Resende, na parte de Cairo hacia Resende, que hai que ir inmediatamente. Que pasou estes días, por exemplo, co trator? Porque a xente que tamén veo aí o trator, o trator co brazo de desbrozar, pero resulta que estaba o traballador facendo tamén funcións que son do, valga a redundancia, do trator, que era estaban na limpeza das depuradoras e ele teña que ir para lavar e ten que levar a cisterna e facelo. Non se pode estar en dous sitios a ver. Solución: incremento de prazas. Neste momento, primeiro, non nos está permitido a reposición, que tampouco sería o caso porque non hai en canto ao tratorista. Contratamos puntualmente, non por festa, sino nunha parroquia inteira, unha empresa externa. E máis, para rutas, agora mesmo que se está preparando o TREI, pois aparecerán facturas de un autónomo que ven a colaborar cos nosos traballadores para poder facer transitable a ruta. Se reparou toda a ruta que vai desde a ponte de Berrimes ata Figueira, as pasarelas son de madeira e deterióranse e se volveron a poñer para que poden discurrir con seguridade. Non é doado ter o Concello todo en condicións cos recursos que nós temos. Creo que facemos, o digo, é un esforzo entre todos, moitas cousas, moito mantemento cos medios que temos. A parte, xa aproveito aquí, para decir que si habendo roubos, compramos porque hai nas pistas de concentración parcelaria, aí me teñen que apuntar co tipo de maquinaria, non é brazo, sino que é unha esforzadora de martillos. Sí, bueno, pois se comprou por como subvención, bueno, pois xa desmontaron unha peza e levaron esta onte. Me parece que vale sobre 700 euros, 600 euros. E así podría decirlle pois moitas máis cousas que están a pasar. Temos a necesidade de intentar conseguir financiación para, en algún sitio que xa sexa do Concello, construir unha nave para poder meter os vehículos e dotala de cámaras externas para que calquera que queira entrar aí, porque tamén o intentarán, que sexa detectado. Pero traballa todos os días, incluso, e tamén todas as horas extras disponibles. Si, non digo do persoal, eu digo que temos os medios, pois, ao mellor, vale, non é incremento do persoal, pero puntualmente, sobre todo, o que falades do verano, pois, que hai un momento, o que se fala, que hai un momento de un pico, sobre todo na primavera, sabémoslo todos, que claro, hai un pico. Este ano foi algúns e todo o verano. E temos os medios, porque temos as máquinas para, pois, tentar, pois,
tal solución, con formación adicional. Vamos a ver, durante anos estábamos dotando no orzamento unha praza que solamente se contrataba cando se podía facer.